O Chantada-B vive un bom momento a falta de 4 xornadas para o remate da Liga. Os de Rodrigo están segundos e actualmente en postos de ascenso e queren loitar por quedar o máis arriba posible. Estamos mantendo a segunda posición. Pues, é algo que en esa temporada pues, casi é habitual para nós manternos entre as tres primeiras posicións. Bueno, pues, teño que decir que o último mes e medio, a pesar das baixas que ten o primeiro equipo e que nos condicionan a nós, evidentemente, pues, a xente que menos viña xogando pues, está mantendo o nivel da xente que máis xogou e, bueno, pues, iso certificase na segunda posición, claro. E agora pues, quedan 4 partidos para rematar a Liga. Sempre falamos que cando faltasen os 4 partidos pois decidiríamos a ver a onde podríamos chegar e bueno, creo que agora pelearemos con Oural, con Chantada Atlético e con Friol para ver onde quedamos colocados os 4 equipos e nada, vamos a traballar igual partido a partido. Agora toca o Brollón, hai que intentar gañar e a ver se somos capaces de manter esa segunda posición e quedar o máis arriba posible, se pode, claro. O B dependería dun ascenso do primeiro equipo no caso de poder subir, algo que non parece estar preto nesta tempada. Se o primeiro equipo non sube, pois nós non poderíamos subir, eso xa sabíamos e non hai ningún problema, pero bueno, o que sí que nos gustaría ou que traballamos para elo, somos deportistas, intentamos competir para quedar o mellor posible, e entonces pois, máis alá de que se poda subir ou non se poda subir, pois temos que quedar o mellor que podemos, non? Que podamos. A próxima estación é o Sangoñedo e o Brollón é o compañeiro de viaxe. O filial vai por outra vitoria. É un equipo, sobre todo, experto na categoría, un equipo veterano que ten xogadores que teñen moita experiencia en segunda e en alguna categoría superior tamén. É un equipo moi intenso, que non te deixa xogar, que defende ben o balón parado, que defende moi xunto, que tamén aproveita o balón parado en ataque. E, bueno, o seu campo, sobre todo, pois é un rival peligroso. Fora da casa baixa un pouquinho, entón intentaremos aproveitalo, non? E de todas formas, non, para o equipo que ten o Brollón, creo que eles mesmos esperaban estar un pouquinho mellor clasificados, e veñen de perder na casa con un partido inesperado contra o Castro Verde. A permanencia todavía non a teñen asegurada matemáticamente, ainda que eu creo que ao final pois, non terá ningún tipo de problemas. E claro, agora xa se complica un pouquinho todo, porque xa quedan poucos puntos e é difícil sumar, non? Pero bueno, trataremos de madurar o partido e aproveitar as armas para gañar.